Nunha clara demostración de cohesión, os concelleiros do Grupo Popular de Noia compareceron xunto co alcalde Santiago Freire para explicar as consecuencias da marcha de Luís Salamancos ao Grupo Mixto. A máis inmediata será a necesidade de reestruturar as áreas de goberno para distribuir as competencias en materia de seguridade persoal. Ao longo dos próximos días levaremos a cabo unha reorganización das distintas áreas de goberno e hoxe mesmo imos a manter unha reunión co outro grupo que conforma o goberno de Noia e cos concelleiros do Noia, de tal xeito que vamos a reasinar determinadas funcións dentro desa estrutura de goberno. Do mesmo xeito, o rexedor referiuse á negativa repercusión derivada da non aprobación dos orzamentos, retrasando o pago a provedores, moitos deles pequenos empresarios da localidade. A repercusión que vai a ter para moitos deses provedores de Noia en distintos ámbitos, tanto no ámbito dos materiais de construcción, ferreterías, imprentas, librerías, rotulación, fontanería, talleres de automóviles, o sea, todos os distintos provedores que traballan co Concello de Noia, que maioritariamente son da propia localidade e que tendrán como consecuencia da non aprobación dos orzamentos unha tardanza ou un retraso no pago efectivo desas facturas. Tamén o edil Iván Lorenzo tomou a palabra para explicar a súa ausencia do pleno por motivos puntuais, desmarcándose por completo da postura de Alamancos, o que acusou de transfugismo. Desmarcarme radicalmente da postura levada a cabo por Luís Salamancos, o actual tránsfuga do noso Concello. Entón, quero explicar, basicamente, que a miña ausencia puntual non se debe a ningún outro motivo, máis que unha circunstancia puntual. Quero tamén indicar que, inda que eu estuvese presente na votación, non iba a mudar o sentido do resultado da votación, sino que, en lugar de ser 9-7, serían 9-8, 9 votos en contra e 8 votos a favor, o cual non implicou absolutamente nada. Aínda que en minoría, o alcalde expresou a intención do Executivo de seguir a gobernar coa máxima implicación e responsabilidade posibles.